Agora que xa temos claro que é un vídeo, trataremos de comprender que é un vídeo educativo, xa que cada vez resulta máis complexo o seu concepto coa chegada de novas tecnoloxías e formatos que desdibuxan os seus límites. Pero primeiro deberíamos coñecer as súas orixes. Desde a aparición do cine pensouse que este tiña potencialidade para a aula, seguindo así unha sucesión lóxica posto que xa houbera a mesma intencionalidade coa radio. No 1907, o produtor Charles Urban dicía que a imaxe en movimento era unha ferramenta candidata a sustituir os textos impresos. E Charles Edison, que coñecedes todos, no 1913 dixo: "Os libros pronto quedarán obsoletos nas escolas. Os estudantes axiña instruiránse a través do ollo." É posible tocar cada pola do coñecemento humano coa película. Pero, como ben sabedes todos, estes alegatos tardaron un pouco máis do pensado en chegar. A que sí? A principios dos anos 30 do século pasado, producíronse programas experimentais de ensino por televisión na Universidade de Iowa, a Universidade de Purdue e na de Kansas State College. Con todo, non foi ata a década de 1950 que se ofreceron cursos universitarios a través da televisión. En España, as misións pedagóxicas da Institución Libre de Enseñanza, que levaban propostas relacionadas coa cultura e a educación ás zonas máis deprimidas do país, tamén fixeron proxeccións de cine entre os anos 1931 e 1936, dentro do seu Servicio de Cine e Proyecciones Fijas. Porén, a mediados do século XX, en moitas escolas con sistemas educativos con posibilidades económicas, introduciron proxectores de cine para facer sesións con documentais, películas e videoleccións. É dicir, tanto para o lecer, gozando do cine, ou como transmisor de coñecemento en vídeo, o cal recollía unha corrente nada en torno aos anos 20 coñecida como instrucción visual. De seguido, imos profundizar un poquinho máis en que consiste o vídeo educativo.